No teño, o que pasa que traballei 25 anos ali, sei o que está pasando e teño moitos contactos. E entonces sei que o señor Santalices se me uniu onte co comité de empresa para decirle que o BNG e a e queren pechar Povisa. Non vos movades, sed vos, portadevos ben, porque la dirección lo está pasando moi mal. E o único que lle preocupaba, si señor, era no sin nada. Voy a ir a meterme en menos plantillas. Vale, ese es el papel, ser sicario de Povisa. Vaya de sicario a amenazar a los trabajadores porque no me voy a dar más cuanto del Partido Popular. Señora Martínez. Estoy vecina a verdad. Señora Martínez. Estoy vecina a verdad. A mí, al personal de Povisa, me contó lo que pasó ontem con el señor Santalices, o recado que llegó a llevar. O recado de que se porte en vengo a dirección. O recado de que AGE e BNG quieren fechar el hospital. Porque tengo una interpretación torticera de todo, que solo va dirigida a beneficiar los intereses de Povisa. No sé, Calé, o chanchullo que se teñen ustedes con Povisa, yo vuelvo a repetir. Pero mire, no vengo aquí por vendetas personales, vengo aquí porque a Povisa, o dice, yo vuelvo a repetir, reducido a plantilla. A mayoría de la plantilla está ahora con jornadas a tiempo parcial. Hay trabajadores a jornada completa. Que teñen un horario, un día de 6 da mañá a 8 da mañá. Outro día traballan 8 horas, outro día traballan 5. Cambian de servicio constantemente. É un auténtico caos ese hospital solo para cobrar personal e o están pagando pacientes e traballadores. Mentras o Partido Popular se dedica a tapar que a merda a Povisa. Son vostedes indecentes. Non poden seguir xogando pa saúde da xente. Non poden seguir controlando atendidas. Fagan unha inspección. Solo se preocupa de onde saíron os sinaps, non do que puñan os sinaps. Por que non se preocupan de todos os erros que veñen os sinaps por falta de traballadores? Por que non se preocupa de ver se é certo que os alumnos sustituyen a traballadores? Por que non se preocupa de ver se é certo que hai servicios que queden sin personal durante media hora ou máis? Por que non se preocupan de ver realidades? Por que toda a súa intención é pretender que os traballadores aguanten a tiranía da dirección, que os pacientes aguanten unha sanidade de terceira e que Povisa se siga facendo rica? Por que lle consinten e non lle ponen límites ao beneficio empresarial? Por que non lle ponen límites aos salarios dos directivos de Povisa? Pero, sin embargo, consinten que se reforce na calidad asistencial, na calidad do material, na comida que se lle dá aos pacientes. Eso non é defender a sanidade, eso non é defender. Aquí eu non estou por unha vendeta personal, porque 140.000 pacientes da provincia de Pontevedra, da sanitaria de Vigo, se han sido maltratados con consentimiento da Xunta de Galicia. Vergonza que debería de dar ir resicando a Povisa para co comité de letrados. Vergonza. Moitas grazas, señora Martínez. Señora Martínez, xa te dixen nunha ocasión que hai expresións que son ofensivas e que non hai por que utilizar. Non llevo consente. Estou falando eu. Estou falando eu. Só lle digo que non llevo a consente. Segunda chamada a orde, quere? Deixeme falar, estou falando con vostede. Só lle digo que non llevo a consentir expresións tipo sicario ou parecido. Entón, o único que lle digo é que seguro que vostede xa é capaz de encontrar términos que podan sustituir esa expresión. E xa vou retirar. E xe pido primero que a retire. Xe pido, ben, retiro. Pido que a retire vostede para que non lle teña que chamar a orde. Eu estou convencida de que a vai a retirar porque o señor Santalices vai a retirar tamén esa expresión. Gracias.